Benvidos un día máis á miña canle. Hoxe veñemos falar do barallete ou o argot ou a lingua secreta dos afiadores. Pois que non os saibades, os afiadores son comerciantes ambulantes que afían coitelos, navallas, calquera material de corte. De feito, ainda se escoita moitas veces polas rúas o tiririri, ese sonido típico dos afiadores de avisar de que chegaron. Breve inciso que me acaba de dicir miña nai un dato curioso, que cando chegaba o afiador ou o paragueiro en Ourense, dicíase que o día seguinte ia chover. Interesante. A figura do afiador, que actualmente non está tan extendida, antigamente era importantísima, sobre todo na provincia de Ourense, chamada tamén Terra da Chispa polos afiadores, pola chispa que fai a roda. Aínda que había afiadores noutras zonas de España, noutros países, noutras zonas de Galicia, a zona de Ourense, esta zona que se chamaba A Chaire, que era onde estaban as distintas poboacións como Nogueira de Ramuín, Maceda, que eran importantísimas neste gremio, os afiadores destas zonas eran coñecidos mundialmente. Ademais de compartir este territorio, tamén compartían a lingua, compartían o barallete. O barallete naceu con esa necesidade dos afiadores de falarse entre eles, comunicarse entre eles sen que ninguén os entendese, para falar de negocios, para falar de alguén que tiñan diante ou cousas así. O barallete comezou porque os afiadores lendarios, que era como chamaban os primeiros afiadores ambulantes, compartían cos seus mutilos, que era como chamaban os seus aprendices, compartían palabras que eles mesmos inventaban ou que sacaban de outros gremios. Evidentemente, estes aprendices compartían o mesmo cos seus mutilos e así comezou a creación desta lingua secreta. Entón, pois boca a boca, acabaron facendo unha lingua de máis, están recollidas máis de 1500 palabras, o sea que pedazo de lingua. E ademais era unha lingua viva, o que quere dicir que cada pouco íanse incorporando palabras novas. Era un segredo de verdad que non se compartía con ninguén, o sea, solo os afiadores podían saber estas palabras. Todo o que digo neste vídeo ven deste libro, O barallete, o segredo mellor guardado, que é un libro que recolle, primeiro fala da historia dos afiadores, un pouco do barallete, dos lugares onde se situaban os máis importantes aquí da provincia de Ourense, e despois aparece un dicionario de palabras en barallete. E despois cantigas ao final e relatos en barallete que se atoparon. E a verdade é que, non sei, é como ter maxia das mans, como estar vendo un libro de Tolkien e que estás aquí co idioma élfico. É unha pasada que isto existise, o sea, a mí a verdade é que estas cousas, non sei, parece moi impresionante. Aquí a verdade é que se recollen moitísimas palabras en barallete e, por exemplo, se querías dicir ver, era firgar, fisgar, frisgar, tilbar ou tirbar, o sea, nada. Do barallete non só se recopilaron palabras, senón que tamén había contos, ditos, refráns, cantigas, teño aquí algunhas frases en barallete para que vexades un pouco a diferencia entre o galego e o barallete. Imos facer como a digo hecho eu. Entón, non digas cóbralle ben que a muller ten cartos. Di cobrouzalle duro que a Belena amece duro. Fácil, fácil. O primeiro está en galego, o segundo en barallete, evidentemente. Por exemplo, outra. A taberneira ten uns ollos fermosos. Dirías, a toleira apara uns mireos garabelos. É complicado, é complicado. Hai uns meses comentei por Instagram que cambiou o nome da conta tanto de Instagram como de YouTube. Pasaba a chamarse Aradeira e Aradeira de Súa. Pois eso, como vos dixen que en algún momento vos explicaría que significaba, este nome está en barallete, significa Aradeira, significa terra, e de Súa significa de lume, o sea, terra de lume. E ata aquí o vídeo. Se queredes que faga algo máis sobre os afiadores, a verdade é que é un tema que me encanta, que me flipa, que é unha pasada que isto exista. Pois é un pouco por acercar a xente esta figura, esta lingua que está tan esquecida.
Pero eu, por exemplo, cando estiven facendo as prácticas da carreira en Ribeira, como que a xente me dicía: de onde eres? De Ourense. Ai, terra de afiadores, terra de paragüeros. E eu era como, wow, jope, algo que está tan extendido fora entre as persoas maiores, porque eu traballaba con persoas maiores, é como algo que temos moi esquecido aquí, e que en Ourense, por exemplo, hai estatuas de afiadores, pero como que, a ver, hai algún que está complicado recoñecer que é un afiador, o sea, eu porque busquei no libro e tal, e pois acabei yendo e dixen, buah, que estaba aquí, levo toda a vida vendo esta estatua, non sabía o que era. Bueno, estatua, escultura. Pero que non sei, que é como algo que temos moi esquecido e que me parece unha pasada. De feito, hai un bar en Ourense, na Praza do Ferro, que se chama Barallete, que é todo con palabras en barallete, e foi aí cando me empecé como a dicir, wow, que é isto, sabes? Pero que teña que ir a un bar para preguntarme que é o barallete, pois parece un pouco triste, tendo en conta que é como a cultura desta cidade. Entón, bueno, desta cidade desta provincia. E bueno, pois nada, que espero que vos gustara, que é unha forma de achegarvos esta lingua. E nada, que nos vemos no próximo vídeo. Chao, chao.